Bueno, bos días e moitas grazas ao Consello da Cultura Galega por convidarnos a participar nesta xornada a Costa do Sol por Europea, unha irmandade atlántica, baseada no traballo científico do profesor da Universidade de Santiago, Jorge Mira, no que rastrexa cal é a última posta de sol na Europa continental. Segundo este estudo de grande interese xeográfico, esta semana Galicia recupera a partir de hoxe ata o 24 de abril o derradeiro solpor de Europa. Ese estudo científico constitúe, sen dúbida, a base coa que comezar a construir novas estrategias turísticas de desenvolvemento para a Costa da Morte, pois é en Cabo Touriñán o último lugar da Europa continental onde se pon o sol. As estrategias turísticas que unha zona como a Costa da Morte poderían desenvolver serían, sen dúbida, aquelas que fosen capaces de combinar os seus valores naturais e xeográficos tan singulares e valiosos co desenvolvemento de produtos turísticos respetuosos ca súa contorna, como sería o caso daquelas estrategias que teñan que ver cunha forma de turismo sostible como é o turismo científico. A Costa da Morte posúe recursos naturais tan valiosos como Monte Pindo, a Cascada dos Xallas, as Illas Sisargas ou a Pedra Cabalgada de Brazal, entre outros moitos. Todos de grande interese, neste caso xeolóxico, pero existen outros moitos. A Costa, todos estes recursos únicos convertena nunha zona perfecta para desenvolver novas estrategias turísticas diferenciadoras. E a interpretación turística divulgativa destes recursos naturais faise sempre dende resultados de investigacións científicas, tanto actuais como do pasado. É por iso que a posta en marcha de produtos turísticos vinculados á ciencia concilia de maneira perfecta a conservación do territorio co turismo en ambientes con recursos naturais que hai que coidar e conservar de maneira especial. O que vou explicar neste relatorio é como funciona a certificación Observer, xa que ao tratarse dunha certificación especializada en turismo científico, a súa implementación pretendería axudar a xestores de destinos como a Costa da Morte a desenvolver e promocionar novos modelos turísticos que teñan en conta investigacións científicas como a que dá lugar a esta xornada. Entón, cando falamos entón de turismo científico ou de turismo de divulgación científica, que é o termo que engloba un tipo de actividades ou experiencias turísticas enormemente variado, pois parten de temáticas científicas que van dende a astronomía, a botánica, ata a xeoloxía ou a observación de fauna, como é o caso da ornitoloxía. Esta última, por exemplo, xunto co astroturismo, é tal vez das formas de turismo científico máis coñecidas. Pero, bueno, visitar museos de ciencia ou un xacemento arqueolóxico son tamén consideradas actividades de turismo científico. No que concerne a como Observer concibe o turismo científico, pois é un turismo baseado na divulgación, baseado na natureza, baseado na historia da ciencia, e tamén un turismo baseado na interpretación nova de recursos habituais, é dicir, aqueles recursos que habitualmente xa coñecemos, pois o turismo científico otorgalle unha interpretación un pouco máis profunda de determinados aspectos. E, bueno, un tipo de turismo, lóxicamente, sostible. Observer, bueno, pois no que concerne a Observer como axuda a poñer en valor destinos de ciencia, pois Observer é a primeira certificación de calidade en turismo científico que existe ata o momento. Convertimos destinos con recursos singulares en destinos de turismo científico e certificamos destinos turísticos xa existentes. Como facemos? Pois facémolo a través dun sistema de certificación de calidade que, bueno, aúna un pouco tres cousas, tres patas importantes que son a ciencia, a divulgación científica e o turismo. O que pretendemos é impulsar e fortalecer as experiencias relacionadas co turismo científico. E un sistema de certificación que implica, ou é en si mesma tamén, unha ferramenta de planificación e xestión para diseñar estrategias de modelos ordenados, regulados de turismo científico. E, por outro lado, tamén unha plataforma, un marketplace de destinos e servizos de turismo científico. Nesta plataforma o que facemos é conectar a oferta e a demanda de turismo científico. Nela, o usuario pode encontrar información de calidade, neste caso, sobre destinos, actividades ou paquetes de turismo científico garantizados baixo este selo de calidade. Polo tanto, a propia plataforma xunto co selo
supoñen unha guía útil para identificar destinos de turismo científico e servicios asociados a eles, como poden ser actividades, hotéis ou restaurantes dun espazo certificado concreto. Que certificamos en Observer? Pois certificamos destinos, pero tamén certificamos empresas de actividades e tamén certificamos e deseñamos rutas. Como debería ser para nós ou como debería ser un destino de turismo científico Observer? Pois para nós, os destinos científicos Observer son espacios visitables que non só deben acreditar unha adecuación dos seus recursos naturais e infraestructuras, senón que deben presentar obrigatoriamente unha oferta de turismo científico, unha oferta de turismo e divulgación científica específica, regulada e con control de calidade nos seus contidos. Ademais diso, deben ser zonas que contribúan a aumentar e a facilitar o desenvolvemento de investigacións científicas e de proxectos de ciencia cidadá, comprometéndose a ser un canal riguroso que promova unha maior cultura científica na sociedade e que axude a desenvolver esos territorios nos que están esos recursos naturais que son explicados desde a ciencia, desde o turismo científico. Que a tipoloxía de destinos de turismo científico que temos coas que traballamos en Observer é moi variada, porque temos espazos considerados como máis espazos naturais, pero tamén espazos considerados urbanos. Entón, nesa categoría de espazos naturais, que adoitan a ser espazos naturais protegidos, como poden ser os parques nacionais, as reservas da biosfera, ou mesmo áreas protegidas por instrumentos internacionais, parques naturais, espacios singulares da rede Natura, xeoparques, covas ou enclaves de interese xeolóxico, tamén xardíns botánicos e históricos, tamén rutas, paseos e itinerarios científicos. E na parte máis urbana teríamos os museos científicos, os monumentos ou puntos de interese cultural que podan estar nas cidades, e tamén temos esa parte máis de oferta, é dicir, de empresas de turismo científico que ofertan actividades para os usuarios directamente. E tamén certificamos hotéis ou casas rurais ou mesmo restaurantes que estean en determinados espazos e que axuden a construir ese ecosistema de turismo científico nos, con Observer, pretendemos desenvolver. Para a certificación de destinos, a nosa metodoloxía baséase en tres fases. A primeira fase sería aquela na que se desenvolven auditorías científicas para certificar o espacio protegido. É dicir, nos aquí onde realmente analizamos o espazo e establecemos a estrategia de dinamización e de xestión máis axeitada para estes novos destinos de turismo científico en función un pouco dos seus ecosistemas prioritarios. Nunha fase 2, desenvolvemos contidos e creamos instrumentos que fagan que os principais axentes que forman parte dun modelo de turismo científico, como poden ser a administración pública, as universidades, as empresas ou os axentes locais, podan interaccionar de maneira fácil para que o coñecemento pase de uns estratos a outros e se xeneren novos produtos turísticos innovadores e diferenciadores. En unha fase 3, xa un pouco máis avanzada, teríamos a creación dun produto turístico. Nesta fase, diseñanse novos produtos turísticos digamos que completos, é dicir, aquí xa non só hai actividades, destinos, senón tamén hotéis, varios días, se poden desenvolver para varios días de duración e xeralmente nos comercializámolos nas nosas axencias de viaxes acreditadas. O resultado final da certificación é que desenvolvemos para os nosos destinos de turismo científico pautas e recomendacións de xestión para que podan desenvolver un modelo de turismo científico ordenado, coherente e digamos que fiable, no sentido de que non perdan o tempo e sepan exactamente por onde teñen que ir para crear un produto turístico que dé resultado. Despois, neste caso, a nós o que nos interesa é que se deseñen novas estrategias de promoción. Hai destinos que, lóxicamente,
se desenvolven, se teñen moitos recursos naturais, pois a ciencia como marca de calidade do seu territorio pode ser unha boa estrategia para promocionalo e nese caso pois é tamén un pouco o que Observer axuda a esos destinos. Como decía, na primeira fase, que é a fase máis relacionada coa certificación do espazo, que aspectos valoramos na certificación? Pois valoramos que o patrimonio natural e cultural, a singularidade, a conservación da súa biodiversidade, as actividades de divulgación e turismo científico que se desenvolvan nel, o tipo de persoal, se está máis ou menos cualificado, os proxectos de investigación nos que se desenvolven no propio territorio ou nos que participa ese territorio xunto con outros, tal vez. Tamén valoramos que teña unha información específica por temáticas científicas e tamén valoramos esa conexión entre a universidade, que ao final é o principio a que xera o coñecemento, as empresas, que son as que aproveitarían eses coñecementos para crear novas actividades, e a administración pública, que suelen ser os xestores desos espazos ou destinos. E tamén valoramos aspectos máis relativos ás infraestructuras, como pode ser a restauración e aloxamento, e tamén un pouco a colaboración con redes de proveedores de quilómetro cero. E agora, no último ano, tamén valoramos que os destinos desenvolvan plans de bioseguridade contra a COVID-19. No caso de aspectos da certificación de empresas de actividades, valoramos que desenvolven actividades nesos destinos que certificamos, pois valoramos de experiencias de turismo científico, que o persoal estexa cualificado, se hai plans de formación deste persoal, que políticas de conservación de biodiversidade aplican esas actividades, se segmentan as súas actividades por perfil de visitantes, se colaboran con entidades de investigación ou en proxectos, a calidade divulgativa da súa web e tamén a imaxe corporativa, para nós tamén é moi importante, e tamén a colaboración con proveedores de quilómetro cero. Neste caso, algúns exemplos de acreditacións Observer son algúns dos que se poden ver aquí, por exemplo, nas montañas de Ancares e Courel, os museos científicos, o Parque Nacional das Illas Atlánticas, a Cova do Rei Cintolo, e agora o Castelo de Soutomaior e agora próximamente o Pazo de Mariñán. Tamén na parte máis de empresas acreditadas, pois temos empresas e tamén a parte das rutas, que certificamos e acreditamos rutas de turismo científico, como esta que presentaremos nos próximos meses ou nos próximos días de León Tiene Química. Nunha fase 2, como decía, tamén creamos contidos para estes destinos, como poden ser actividades, guías, mapas, talleres, formación de guías, deseño de itinerarios, etc. Aquí teño algúns exemplos, como pode ser a guía de turismo científico que fixemos para Ancares e Courel, baseada en varios roteiros de ciencia especializados por temáticas, como pode ser xeoloxía, ecoloxía, botánica, fauna, astronomía ou historia. E agora tamén esta que comentei antes que íbamos presentar nos próximos días, que é a de León Tiene Química, que é son 5 espacios concretos da cidade de León, donde se explica o seu pasado industrial ligado á industria químico-farmacéutica. Son rutas moi interesantes, guías moi interesantes e que están sendo bastante usadas polo público. Tamén organizamos nos destinos programacións anuais de actividades, como poden ser algunhas destas que desenvolvemos para Ancares e Courel, especializadas tamén por temáticas, en xeoloxía, botánica, fauna, astronomía ou mesmo paleontoloxía. Ou tamén algunha actividade relacionada con zooloxía, como a actividade dos morcegos. Tamén organizamos xornadas de turismo científico, como, por exemplo, o ano pasado, debido a que non se podían facer actividades, organizamos un webinar para aprender a dibuixar de maneira a ilustrar con unha mariposa de maneira científica. Tamén organizamos xa xornadas máis xenéricas relacionadas co turismo científico. Organizamos tamén cursos de formación especializados para formar guías de turismo científico, tanto especializados como xerais.
E nunha fase terceira, última da nosa metodoloxía, pois na que estarían agregados a todos os axentes da cadena de valor, pois se crearían paquetes turísticos, porque xa teríamos un pouco esa infraestructura creada, desenvolvida para crear pois, todos estes paquetes, é dicir, desenvolver as actividades, os destinos están ordenados, e, bueno, entón, a partir de aí, pois, traballamos coas axencias no desenvolvemento de produtos turísticos especiales e adaptados a esos territorios. E, bueno, isto máis ou menos todo o que facemos a nivel metodolóxico e como funciona o Observer para certificar destinos. Do que se trata, pois, é de, bueno, pois de crear produtos turísticos que sexan innovadores, diferenciadores, de turismo sostible e que poñan en valor os recursos dun territorio para que axuden á súa conservación. Logo, por outro lado, xa para rematar, na nosa plataforma, en Observer, se pode entrar a partir de aquí, pois, a ver se me deixa. Bueno, pois se pode, creo que non me deixa compartir pantalla. Se pode ver, bueno, pois toda a información relativa a destinos, puntos de interese, actividades, formación e bueno, rutas e todo o que estamos facendo con respecto ao turismo científico e que, pois eso, pretende ser unha guía útil para os usuarios interesados no desenvolvemento de actividades de turismo científico na visita a destinos de turismo científico. E, bueno, máis ou menos isto é todo. Moitas gracias por convidarnos e hasta a próxima.